personas. 300 personas. ¿Cuánto tardaste? No, no, foi moi rápido porque as portas abren en abanico para fora, son portas batientes, moi rápido, eh? E aparte que hai moita xuda do personal do centro, están prácticamente moi cualificados, eh? Xeron moi, moi ben, hai que felicitarlos, por supuesto. E as causas, que saber... Calor, un corto circuito, calquer cousa, por el que non... Calquer cousa, non menos te esperas,